Para os máis pequenos, desexo ilusión, que é o mellor xoguete. E para os maiores, tempo, o agasallo máis valioso. Que as familias gocen de mesas cheas de ledicia e boas conversas. Aos cuñados que escoitan outros cuñados, mándolles unha boa dose de paciencia. Aos que están lonxe, que sigamos sentíndonos preto, como se nunca marchásedes. A quen ame o deporte, máis espazos e oportunidades para practicalo. E quen decida visitarnos, experiencias inesquecibles 100% Rías Baixas. Os concellos merecen atención e recoñecemento polo seu labor diario. Na política soñemos con menos muros e máis pontes que unan persoas e ideas. E para a provincia de Pontevedra non podo escoller nada, porque o merece todo. Sempre nos dá o mellor que ten. Moito ánimo para percorrer cada recuncho dos 61 concellos da provincia. Oxalá vos poidades deter en cada un deles para descubrir que vivimos nun lugar único. O mellor do mundo. Entre todos, faremos que o 2025 sexa un ano extraordinario.